Con troitas do río Sil e viño de Valdeorras esquecen as penas todas. Hoxe volvemos a Valdeorras porque queremos saber de onde ven este nome tan antigo, Valdeorras, e tamén queremos que vexan como mocidade procedente de diferentes países se integra na lingua e na cultura de Galicia. Imos aló. Valdeorras é un topónimo cos seus 2000 anos de antigüidade. Naturalmente, Val e de son galego transparente. O verdadeiramente antigo é ese Orras. Na fin do século I, Ptolomeo fala do Foros Guigurrón, é dicir, o Foro dos Guigurros, unha vila cabeceira de comarca. Deses guigurros saiu a palabra Orras que temos en Valdeorras. De Guigurros a Orras, como se ve, perdéronse dous gués, un inicial, como pasou con Germanum, que deu irmán, e outro interior, como pasou con Regalen, que deu real. Hai 1000 anos este lugar xa corre nos documentos como Gueorres ou Iorres. O cambio de Orres a Orras é o mesmo que se deu noutros topónimos como Laxas, Antas, Encrobas, que antes acababan en es. Valdeorras é, polo tanto, o Val dos Guigurros. O que aínda non teñen claros especialistas é que significa guigurro. Falouse de rubio, de pedra e de ganso, pero nada é seguro. Posiblemente eran indoeuropeos como outros veciños que tamén remataban en ros, seurros, susarros, egobarros, cáporos e brácaros. Ben falado, ben falado, ben falado, ben falado. O barco vive fundamentalmente do sector da pizarra e motivado por isto hai moita población latinoamericana que reside aquí. Chamome Carlos, sou colombiano. Eu son colombiano. Eu chamome Giselle, son da República Dominicana. En xeral, chegan aquí sen saber que en Galicia hai dúas linguas. Entón, cando chegan, teñen un montón de materias nunha lingua que nunca escoitaron. As de entrada teñen problemas, presentan problemas, pero despois pouco a pouco danse conta de que é habitual e que non pasa nada, non? E que ademais que a entenden. E hai moitos que reflexionan despois dun tempo, coñecen a rapaces de aquí, coñecen as súas familias, ven que os seus compañeros falan en castelán con eles e en castelán no instituto, en cambio na casa falan en galego. E non entenden, din que non poden entender como as persoas non falan en galego cos seus pais, na lingua que falan os seus pais, non dan entendido ese proceso, claro, para eles é difícil de entender. Chamome Jorge, aprendín galego en pouco tempo. Viñen aquí con 6 anos aproximadamente, e bueno, aprender o galego fácil, porque date conta, viñen en primaria e seres pequeno é moito máis fácil todo, que se tes a 20 ou 30 anos. Nos integrase moi rápido porque falan castelán, pero non coñecen o galego e, por tanto, teñen algunha dificultade para seguir as clases e para continuar co seu proceso educativo. Só que en pouco tempo as clases en galego non lle resultan difíciles. Mais que nada, cando vou, por exemplo, o concello, cousas así, pois si chamo de atención e contéstame en galego. Ao principio fálame castelán, e se eu falo galego, pois xa me contesta en galego, xa a xente parece que sorpréndese un pouquiño, é normal tamén, en certo punto. Iso pretendemos, que a comunidade que ven de fora aprecie a lingua que fala a comunidade que se está recibindo, non só o castelán, senón o galego, que é a lingua que están escoitando moitas veces. Confusións cos palabras, por exemplo, a típica expresión de cando te despides con alguén, de decir, pois, venga, chao, no meu país non se tutea, trátase de vostede, entonces
o dicir venga chao, dicía como vou en marcha outra vez, entonces claro, confundían un pouco. E tamén o de contar, cando contas algo a alguén, pois preguntanche, e luego? E eu dicía, como, e luego, pois nada, logo fun a casa ou o que sexa, o que pasara despois. Unha planta grande que ten raíz, toro e ponlas. Árbore. Moitos carballos xuntos forman unha... Carballeira. Que árbore dá o toxo? O toxo é unha planta. Ves como sabes? En terras de Valdeorras, cando se está discutindo entre varias alternativas e non se dá decidido, sempre hai alguén que di ou barre ou xo ou perica para a corte, que quere dicir ou unha cousa ou outra ou deixalo dunha vez. E cando hai que pasar por unha situación difícil e desfavorable, sempre hai alguén que aconsella polo menos sacarlle algún proveito, e entón, nese caso, din de levarte o demo, que te leve en coche. Xente do meu tempo de Valdeorras ou máis bella despídense coa fórmula regálese ben, que ven sendo que o pase ben. Así que regálense ben.